Barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O pintor pintado. Galería Emmental. Inauguración da exposición de Bolocelli a Salvador Deli. Hai que ver, non sei que pretendía facer con todas esas latas de sopa. Ai, Xesús, o señor Benny vai-me arrincar a codia cando vexa todo isto. Osmar, respira fondo. Non pasa nada, vale? Son latas de sopa. Podes pintar unhas latas, doado? Ei, que foi o que fixeches aquí? Sabe o prezo que ten isto? Sabe as cousas horribles que ten que facer unha persoa como a min para ganar os cartos que custa este cabro? Igual se pode sustituir por algo mellor. Mellor, por algo mellor. O valor deste lenzo é incalculable, é imposible sustituílo porque non existe nada mellor. Mirade para aí, que maravilla. É o paraíso nun lenzo, é genial. É a cara usada e nova da arte moderna. É a nova tendencia, debe valer 1 millón de bolocos. Dixen que non existía nada mellor. Non existe porque aínda non o creaches. Escoita, neno, colle as pinturas, os pincéis, un chapeu raro e ponte a traballar. A semana que ven participarás nunha exposición. Resulta que son o acontecemento máis grande no mundo da arte desde que un cabalo lle comeu a orella a Van Gogh. Dixeches arte? Pois eu non sabía que ti foses pintor. Que ben, Osmar! Gozo vendo como un artista interpreta a realidade nun lenzo. Os pintores actuais son todos uns farsantes. Xa non se fan cadros como os de antes. Ai, Bolocelli. O que pasa é que non entende o proceso creativo moderno. Mira, Osmar, atopei a túa primeira crítica en internet. Igual que a un payaso coxo nun monociclo, Osmar ataca ao público co seu carácter imprevisible. A súa paleta de cores única como a vasoira cadrada dun conxerxe enfurecido conecta coa alma da arte, creando unha expresión esotéricamente mesturada. Oiches, a min os cadros de Osmar parecen uns vómitos dun gato na alfombra, pero non escribín iso no xornal. Stevie, é unha crítica positiva. Encantoulle. Se ten éxito a exposición dos Mar, converterase no pintor de moda no mundo da arte. É xenial! Sí, e polo visto a súa obra pode valer unha fortuna. Unha fortuna? Sí, é agradable que me valoren, pero como vou pintar 20 cadros en 3 días? E que problema hai? És un xenio. Ponte a pintar os teus valiosos vómitos de gato. Moi ben, propóñoche botar un chisco de pintura, esparexela un pouco e xa está o choio feito. Non, Stevie, iso non é arte. Eu necesito estar inspirado. Inspirado, transpirado, arrefriado, son trapalladas. Colle unhas cores e acaba, Non sei cantos xenios sufrirían un bloqueo creativo como o meu ao inicio da súa carreira. Que bloqueo? Que pasa? Necesitas motivación? Sabes que o mes que ven se triplica o custe do alugamento que pagamos? Un xenio ten que ser rendible. A traballar. Xa o conseguín, son un grande artista. Un grande artista que non atopa a porta da súa casa. Que é o que temos aquí? Can me mandaría confiar nese choqueiro lacazán? En que estaba pensando? Sei que atoleaches, Emmental. É algo extraordinario. Unha obra de arte. Estánseme derretendo as tripas. Sí, xusto. Pasa o mesmo con algúns cans, que son tan feos que se volven bonitos. Ese mozo é un xenio. Eu son un xenio. Osmar, estou impresionada. A túa obra é boa de verdade. É unha explosión cromática. Se isto che parece mal, tiñas que ver o meu apartamento. Parece que estou por un autobús cheo de payasos. Espera, o teu apartamento? Oi, se queres ver arte de verdade, mira as obras de Leonardo da Vinci. Ai, a Mona Lisa. Non me sexas tan rosmón, Stevie. Osmar é o futuro. Vaia, mirade por aí. Quen o pintou? Estás
estás diante do artista, miña rula. Sabes, non che vou pedir nunca que me pinte o apartamento. Vai a merenda. Pero gústame esta cousa vermella que hai aquí na parede. Josi, resulta que ese é un extintor para apagar incendios. As obras de arte son estas cousas de cores. Vaya, que cabeza! A min o que máis me gustan son as cousas en 3 dimensións. Unha foto para entretemento cereal. Grande éxito do novo talento artístico na súa estrea. A pesar do éxito, a xente dos Mar négase a vender a súa obra. Pero iso non ten sentido ningún, señor Benny. ¡Ja! Está todo no contrato, mozo. Ti ocúpate de pintar cousas bonitas que dos negocios xa me ocupo eu. Estamos? Faremos unha fortuna con este conto da arte. Faremos. Eu, o teu axente. Como? Recorda que son o teu axente, mozo. Son un experto en negocios. Ti és un experto en nada, sen ofender. Oxe a túa obra vale unha fortuna, pero cando acabe con ela valerá 2 fortunas e máis unha mina de ouro. Sí, pero como? Pois, do mesmo xeito que me fixen rico co traballo dos demais, obrigándote a producir máis. Quero outra colección. Como outra? Outra, naturalmente. Quero algo novo, emocionante, que provoque explosións cerebrais. E ben sei como inspirarte. Teófilo, que pase Romero Burrito. Hola, xente. Osmar, preséntoche a Romero Burrito. Desde hoxe será as túas mans, os teus ollos e as codias que tes como orellas. Axudarache a alcanzar a gloria. En serio? Este? Supoño que non irá a vivir con nós, non? Non me tes que dar as grazas. Lévao contigo. É un pozo de ideas fantásticas. Xa verás. Daquela é o axudante do Osmar. O señor Benny pediume que axudase a guiar o proceso creativo dos Mar, a elixir o que pode pintar, o que debe facer para ter máis chispa, xa sabes, un pouco máis de gancho. Para aí, eu gancho teño, non? Teño moito gancho. Parece que alguén está enganchado. Non estou enganchado, só estou pensando na miña próxima exposición que será rompedora e provocadora. Perdoa, és ti o artista famoso? Hola, cousa bonita. Pois sí, son eu. Vaya, que cabeza! Pensei que era el. Son eu. Utilizas pintura para pintar os cadros? Queres saber como pinto, miña rula? Ispo a alma para que a felicidade cobre vida no lenzo. Ei, é o que fago eu. Para min que está celoso. Celoso é tamén un pouco enganchado, sexa o que sexa iso. Teño moito que facer, non me acompaña ninguén. Vou despois, co meu compañeiro. Cal é o teu pincel favorito? Non teño ningún favorito. Ese pequechiño é o meu pincel favorito. É que prefiro non usar pincéis. Pero se tiveses un favorito sería ese pequechiño. Xa sei por que te contratou o señor Ben. Porque son inspirador. Porque non hai quen te ature. Este repoludo o teu favorito. Da gloria velo. Está regular. Non sei, eu engadiríalle unhas liñas negras e grosas para separar as cores. Tamén lle daría máis textura con as esferas pequenas. Incluiría uns boliños e unhas roscas nun campo de corazóns coloridos. Toleo polas cousas con forma de corazón expresan felicidade e alegría. Que? Oiga! E non volvas máis! Que arrogante! Hora de pintar. Pero que podo pintar? Esta obra paréceme moi... Que opina vostede? Pareceme unha obra extremadamente, totalmente, como dicilo, morta. Sinto, Benny, a túa mina de ouro está esgotada. Baleira, necesitamos un artista con máis chispa, entendes? Con máis gancho. O mercado pide obras felices, alegres. O que? Podo facelo mellor, podo facer maravillas. Ai, non, arruináchesme, arruináchesme. Quen falou de felicidade e alegría? Que cores, que formas! Isto é o que está buscando a xente, sí! Vela, aquí está o futuro da arte.
Non te deprimas, Farelo, son cousas que lles pasan a todos. Mira o lado positivo. Que lado positivo, Stevie? Creaches unha obra provocadora que lle explicou á xente claramente que a arte moderna é moi mala, que a única arte válida é a que crearon pintores como Van Gogh. Oh, Stevie, por fin atopara a maneira de expresarme. Neses cadros estaba eu, unha persoa real e atractiva na que por fin se fixara Josie. Eu era un xenio, Stevie! Era un xenio! Hola. Señor Benny, sí, son eu. Necesítame para a próxima exposición, por suposto. Grazas, grazas. O público quéreme, necesítame. Vémonos na Galería de Arte, que é onde sempre debín estar, porque son un verdadeiro artista. Colección da galería é mental, cadrados, triángulos e rombos. Xesús, pero onde está Osmar? Se é listo, marcharía pola porta de atrás. Este cadro copiou o deseño do sofá da miña avoa. Non sei, este está bastante ben. Cores brillantes, formas alegres, é unha composición interesante, gústame. Sí, a min tamén. Parece moi real. Rematou xa a exposición? A pintura con chumbo pica moito. Ben feito, Farelo. Isto non o esperaba, és parte da exposición. Sí, claro, baixádeme xa. Non quero ser unha obra de arte. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non che ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, é o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.